vostede, iso dígalle ao médico. Bo día, doutor. Bo día, dígame, como se chama vostede? Chamo José María Galimatías. Xosé María Galimatías. Ben, e dígame que lle pode. Pois que teño tus pelillos na barriga. Ten tres poliños na barriga. Sí. Que está a decir vostede que comer tres poliños e os ten na barriga, non? Non. Entón, que fan? Vamos a ver. Un canto, outro pía, outro chamamos José María Galimatías.